Esta fin de semana tivo lugar a 17ª edición do encontro arqueolóxico do Barbanza, unha cita moi esperada e ben acollida no concello. Esta nova edición do encontro arqueolóxico do Barbanza tivo lugar o pasado domingo no auditorio de Boiro e os organizadores aseguraron que un ano máis acadou un gran éxito. Esta 17ª edición de dos encontros arqueolóxicos está mantendo o mesmo superando pois os niveis de excelencia en canto aos ponentes que están participando. Isto non é algo que somente aseguren dentro do equipo de organización, senón que os propios ponentes trasladan a súa sorpresa a observar o número de asistentes e o recibimento que teñen as ponencias. Unha cousa que chama a atención, non é non é algo do que se gabe, do que nos gabemos os organizadores, sino que os propios os propios asistentes de que veñen de, de España, de Portugal, de, de fora da Península Ibérica quedan moi sorprendidos, quedan abrallados de feito coa co número de asistentes Que, eh, que atenden estas, eh, estas conferencias. Isto demostra que realmente, se si a xente se ofrece unha, un producto É dicir, unha información arqueolóxica eh, fundamentada, científica e ao mesmo tempo ben explicada, didáctica, a xente responde. O pasado interesa a xente. Este ano os asistentes puderon desfrutar das ponencias de tres profesionais de distintos ámbitos de arqueoloxía. En primeiro lugar, o profesor Camarós da Universidade de Santiago, que falou do estudo de restos humanos e prehumanos nos que se detectaron enfermidades. Seguidamente, Roberto Dorris, profesor da Universidade Autónoma de Barcelona, deleitou os asistentes cunha conferencia sobre que o feito de adaptar as formas de goberno modernas produxo cambios nas sociedades de Europa. Por último, tras un breve descanso, foi o turno do profesor da Universidade de Vigo, Eduardo Méndez, que enfalou do seu actual traballo en Etiopía coa aparición dos primeiros humanos. Estas citas seguen tendo éxito xa que, según Ramón Fábregas, a xente ten un interese real pese ao que poda pensar moita xente. Podemos encontrarnos con, con cuestións eh, que teñen que ver pues, co continente americano, con África. Este ano, en particular, hai moitas ponencias relacionadas coa arqueloxía africana, con eh, o norte de Europa, eh, coas illas británicas, por suposto, moitas coa península ibérica e tamén relacionadas con Galicia.